A nós non nos importa o que ocurra no resto dos concellos, o único que nos interesa é o Concello de Mos. Eu coñezo. Sí, miro que son exemplos, pero realmente o que lle preocupa son os proveedores do Concello de Mos cobrar e os veciños de Mos que se cumpla o seu orzamento e que os seus impostos vayan derivados ao pago das facturas que se deben, non? Ben, neste caso, a normativa de estabilidade presupuestaria e sostenibilidade financiera establece un plazo máximo de pago a proveedores de 30 días. O Concello de Mos, no primeiro trimestre deste ano, pagou a unha media de 71 días. No cuarto trimestre, 63,59, me equivoco? No, E no terceiro trimestre, 103,41. O primeiro. É dicir, se ven pagando o máis de doble do período máximo permitido. Entendemos que os proveedores non son os culpables de esta situación. Isto implica que o Concello se teña que financiar durante todo este plazo, durante todo este tempo a costa dos proveedores, e o mellor pode ser que aquelas grandes empresas sí que poidan asumir pois ese retraso nos pagos, pero os pequenos proveedores, autónomos, pequena empresa, o ven moi complicado. Sobre todo cando se factura bastante por o Concello de Mos, é dicir, determinados pequenos empresarios, pois lle supón unha carga na súa contabilidade a veces excesiva e moi difícil de soportar. Por iso o que insistimos, unha vez máis, é que nos axustemos ao presuposto municipal que se aproba, que se faga un presuposto acorde ás necesidades do Concello de ingreso e de gasto, porque o presuposto que se fai é un copia-pega que ao final non se cumple en ningún lado, porque non se cumple o ingreso, non se cumple o gasto, despois as partidas orzamentarias teñen que bailar dun lado para outro, e ao final que tamén que se ven perxudicados son proveedores, en definitiva tamén os veciños de Mos, que ao final, ante a escandalosa débeda, pois teñen que ver como se lle incrementan os impostos mes a mes, o ano tras ano. Insistimos, fagan un presuposto real e axústense a eles. E sobre todo, lle rogamos que no próximo exercicio non deixen o Concello de Mos hipotecado hasta as orellas, a raíz de, pois, dese plan de obras ou do que teñen previsto.